boa tarde, Junta Xeral de Accionistas do Clube Deportivo Lugo, con o que está o presidente Luis Pacés. E logo a tarde, en principio, aprobades un orzamento de alrededor de 7.800.000 euros, a vez da pasada temporada hasta 7.000 euros. Bueno, como calificas o estado económico do clube? Bueno, evidentemente a situación económica do clube, como de prácticamente a totalidade dos clubes de fútbol profesional e de moitas actividades, pois non é todo, non está donde queríamos que estivera, lógicamente por as pérdidas que estamos a ter, pero bueno, o que toque traballar, temos medio ano por diante para o que queda desta tempada e donde temos que reinventarnos en obter ingresos, se había traspasos, aumentar patrocinios e recuperar un pouco a liña que tiñamos prevista, non? En 4 ou 5 semanas o clube abriu a campaña de abonados, de captación de abonados. O objetivo, nos comentabas que eran 2.500 abonados. Bueno, a esta altura da temporada, como está? Pois prácticamente estamos no 50%, superamos hoxe os 1.250 abonados. E, bueno, eu entendo de que cando se vaya chegando xa as noticias sean máis positivas e podamos ver que en nada podemos entrar xa nos estadios. Eu creo que vai haber ese último empuxón aí para poder chegar a esa cantidade. Bueno, no eido eminentemente deportivo, Vindeiro Luz reinicia a Liga ao conxunto alvermello diante do Sporting de Xixón, ten moitos casos COVID. Bueno, polo protocolo COVID da Liga, con 5 futbolistas do primeiro equipo, 7 do filial, podería xogarse o partido que marca o protocolo da Liga. Hai algunha dúbida de que se vai a xogar o partido ou non? Bueno, prácticamente non é un protocolo da Liga, é unha base que está consensuada tanto ca Federación como ca Liga, donde, como ti ben dices, con 5 xogadores profesionales o partido debese celebrar sí ou sí. De feito, hubo un partido que tamén apareceu unha situación semellante como foi a do Granada a Real Sociedade, e ao final hubo que xugalo. Non é unha situación que guste. De feito, a min chamaronme que me parecía que si podíamos aplazalo, pero bueno, evidentemente, si tú vas a xugar contra un equipo que está mermado por unha situación como esta do COVID, pois o lóxico indica que se debería aplazar, pero a norma é moi clara neste senso. Entendo de que o partido, salvo que se declare, por decir así, un brote, obliga a cuarentena dos xogadores do Sporting, o partido entendo que vai se ter que celebrar. Se abre o mercado de invierno ahora dentro de pocos días, el 4 de enero, ¿hay previsto algún movimiento, bien sea incorporación o bien sea venta o salida de algún jugador? Bueno, pois o mercado de inverno últimamente foi algo bastante movido, ou suele ser moi movido, sobre todo cando a situación deportiva igual non vai polo camiño con espera. Eu entendo que non vai haber grandes movimentos. Non podo decir si tanto de salidas como de entradas. O sea, será mínimo. Non podemos adelantar nada porque hai situacións que un non prevé e que de aquí a que acabe o mercado pois poden surgir e, bueno, evidentemente habrá que maniobrar en torno a elas, pero inicialmente non prevemos movimentos. Ningún? Bueno, ningún, non sei, moi poucos. Y ya, bueno, aprovechando ya que finaliza el año, un pequeño balance, sobre todo desde la llegada de Nasti, esta buena dinámica del Lugo que mantiene al equipo en la zona media y con buenas expectativas. Bueno, pues sí que estamos satisfeitos. Quedan 2 partidos para finalizar esta primeira volta. Estamos con 26 puntos. Eu penso que si con un pouquiño de sorte podemos sumar 3-4 máis, sería acabar con unha boa puntuación si nos miramos a como viñemos acabando nas últimas 2 tempadas, non? Co cual, nese sentido, nos dá máis tranquilidade, e con tranquilidade eu penso que se afrontan os partidos, bueno, pois con
de outra maneira, non? O sea, con máis confianza, donde isto, como todo, ao final son dinámicas, e cando levas unha dinámica positiva, a veces, igual, aínda que non te esforces tanto, pois parece que todo sale, non? Pero o mental, o positivismo é fundamental nun equipo como en todo equipo, en todo ámbito de nosa vida. Se afrontamos as cousas de forma positiva e con bon estado de ánimo, seguramente que nos van salir mellor. Entendo que esa liña vai a seguir e que, bueno, temos que chegar aos 52 puntos, xa non me quedan 50, porque pode pasar de todo, 52 puntos canto antes, e a partir de aí, pois, bueno, xa podemos mirar a outras cousas.